sodes nalgún punto amizades ou erades amizades de Xan, sabedes que cada un de vós é unha das persoas máis importantes da súa vida, tedes un vínculo, ou tiñades un vínculo forte con el, e de algunha forma conseguistedes ter unha forte confianza nel, quizáis con un pouco de resquemor, tamén. O caso é que, tras falecer, o volver do ximnasio, o rematar de cociñar, nun día normal das vosas vidas, pois atopástedes esa carta que vos fixo chegar tras a súa morte. É unha carta específica para cada un de vós. Vos tivestedes, vos coñecedes nalgún punto do vosso pasado, coincidistedes máis ou menos. É posible que nos vosos secretos ou recordos sintades que debedes unha desculpa a alguén, ou quizás en botarlle algo en cara. Aquí tedes un pouco de liberdade según vaiades roleando a imaginar que puido ter pasado nas vosas historias. E sabedes que Xan sempre tivo un soño. O seu soño foi mercar un pobo abandoado e rehabilitalo. E hai un par de anos conseguiuno. Isto sabe todo, sobre todo, o historiador, que foi quen lle axudou un pouquiño a moverse por estes camiños. E mercou Sesenlle, que é unha pequena aldea galega situada na beira dun embalse. Que se di que ali pois había unha presa inmensa e unhas pequenas edificacións, non era unha aldea demasiado grande, vale? Agora vos vou a deixar un minuto, porque son cartas curtas, pa que as leades e vos metades un pouco en escena e recordedes que vos escribiu Xan. Vale? Ademais desa carta, no sobre había outra cousa. Había unha reserva para o día 22 de marzo para un todoterreo. O 22 de marzo é un venres e está reservado entre o 22 de marzo ata o domingo 24 do mesmo mes. E podedes recoller o todoterreo nunha estación de aluguer da cidade principal que este a preto de Sesenlle. Así que, en principio, imos asumir que aceptades isto, senón non hai partida. E, seguindo un pouco esa indirecta de Xans, pois vos iríades a buscar este todoterreo e ali vos atoparíades. Non sei se habería alguén especialmente puntual no grupo que chegaría primeiro. Eu podería ser especialmente puntual. Vale, pois... Con especialmente puntual, quero decir, con tempo suficiente para arreglar a burocracia toda de alugar de todoterreos, ter todo, poñer a firma de responsabilidade, presentar o carne de conducir co DNI e con todo, licencias. Levo unha carpeta con papeleo innecesario, por si acaso. Vale, levad a carta por se acaso necesitan a vontade do... Vale, pois cando vai chegando o seu grupo ti xa estás apoiado co todoterreo esperando. Como é o todoterreo? Tes algunha preferencia pola cor? Cal crees que tería escollido Xan? Unha cor branca que de momento
está recién sacado da presa do lugar, entón é totalmente branco, pero que xa veremos cando recorres os camiños de terra do medio dunha vila. É que escolliches ben a posta, Creo que tal vez como coletilla para algún dos graciosos do grupo, Xan tiña ese sentido de humor un pouco ás veces infantil ou xuvenil, e escolleu un pajero. Vale, pois tedes ali o voso compañeiro Aldán, quen credes que sería unha persoa puntual, pero non prepuntual como Aldán. Eu penso que Teo sería das primeiras que chegaría despois da gran puntualidade de Aldán. Máis que nada porque sabía que se ia perder, porque non soporta o campo, entón dixo, mira, vou acabar nalgúnha viña perdida. Prefiro ir con tempo, o GPS, un mapa físico tamén se necesario, porque se vou a ir a un sitio onde non quero estar, ou non facer por Xan, non o vou facer por ninguén máis, así que canto antes chegue, antes marcho. Bueno, vale, pois en canto te vas chegando xa ves a Aldán ao lado dun todoterreo blanco impoluto. Pouco tempo vai durar. Pois se a vexo chegar, como que empezo a saudar, síntome medio ridículo por facelo así como a distancia, corto medio saúdo hasta que se acerque. Unha pregunta rápida, entendo que nos coñecemos entre nós. Quero dicir, Sí. coñecemos da existencia ou hai entendo que polo menos vímonos todos nalgún punto. Sí, Da hai quen nosa vida. foi amizade da infancia dende a gardería, ti da carreira, pero supoño que en Sí. algún punto ven ou vos vistedes todo o grupo en persoa, quizáis non a vez, ou escoitastedes falar do outro. Aí tedes un pouco de liberdade o que che sexa máis cómodo, pero vamos, coñecer como mínimo de saber quen é, sí que saberías. Vale, perfecto. Claro, pero nós non sabemos quenes están convidados, non? Só sabemos Tedes por información que carta. pon na Porque carta. na carta, claro, sí. Vale. Sí. Hai cartas máis explícitas que outras. Claro, pode ser. Vale. Boas. Boas. Vexo Teo, que a ti verdade? Sí. Vexo que a ti Sí. tamén te chegou a carta de Xan. Sí, bueno, non decía moito, pero parece que lle importaba. Demasiado, para o meu gusto, pero así era aí. Pois ides vendo como se achegan por diferentes direccións. Por un lado vedes que se achega a Lúa e polo outro se achega Ru. Así que vos ides aproximando e vamos, non é moi difícil atopar ese todoterreo blanco con Teo e con Aldán. Hola. Boas, rapaces. Mira, eu quería chegar antes, pero mira, que foi moi complicado todo, non... É que eu collín un bus que non era primeiro e despois paseime a... Pero bueno, non pasou nada, verdad? Non, tiven tempo de sobra para ver que as rodas estaban no porcentaxe correcto de que establece o contrato, puiden presentar a documentación, o coche no seu interior conta cos extras que veñen estipulados tamén polo contrato. Eso si, hai algún fumador? Non. Non? Maravilloso, porque pode nos salir máis caro. Entón, penso que con isto vamos máis que sobrados.
Bueno, escoitades un rum de unha mochila destas, unha bolsa de deporte que levo coas ferramentas, soa algo así como choque metálico, e carta decía que igual Cortou agardo que non. Mm. Está novísimo o coche. Vas conducir ti? Bueno, xa presentei os papeles. Sí, son a persoa os responsables se pasa algo. Sí, a mí me parece ben. Axudoche coa mochila? Pesache moito? No. Está forte. Vale. Vos sabedes algo máis do que temos que facer ali ou en Sesenlle ou é que a mí só me puxo que viñase que fose canda vos, pero Bueno, o soño de Xan era repoblar o pobo. Entendo que quer que o vexamos e o cumplamos por el. Non sei, só me puxo que cando chegas ali que o mirase o pobo, non sei. Teo, Lúa ou tampouco nin idea, No, na miña carta decía que fóramos os 4. Bueno, supoño que alguén nos dará máis explicacións cando cheguemos ali. Bueno, sí, pode ser. Espero que houvese contactado con alguén, tanto en canto é un pobo abandoado. E se non Poden avisou a máis ninguén cartas. máis, claro. Por eso espero que contactase con alguén máis. Se non quixo que viñar con nos no viaxe, como debería ser ese alguén máis? O que deixou claro é que tiñamos que ser nos 4. Así que supoño que haberá algunha... Non quero dicir pista porque soa bastante infantil, pero probablemente haxa alguén que nos informe un pouco máis. Vimos logo. Sí, igual o propio Xan o que nos informa e nos deixou cartas por aí. Non sei, a mellor forma de sabelo é indo. Imos logo. Tabaco non, pero vou sacar unha bolsa de pipas. Pipas, sen problema, non? Para ir tomando no coche. Bueno, mellor non manches moito, que logo... Bueno, pero despois limpias. E me sinto detrás. Pois eu cinto, dixo. Teo ponse diante. Cun mapa. Moi ben, que así non teño que estar atento. Así se nos perdemos non é culpa miña. Eu Vale. estou, imagino que as pipas que se caen no quiño que teña para guardalas, eu estou collendo, as estou botando no seu sitio. Vale. Colle algunha enteira, non? Come tamén, non? Non colle as súas cascas. Vale, pois tedes unha agradable viaxe hacia Sesenlle con ese ruido de cascas de pipas mentre se van abrindo. Bueno, cun reencontro fermoso entre amizades ou, bueno, entre persoas coñecidas. E como sabedes, bueno, sabe sobre todo Ru, pero, bueno, o acceso á aldea non é o máis fácil do mundo, posto que, bueno, é unha rúa, unha estrada intrincada de montaña pola que só recomendan o acceso con todoterreos. Por sorte esta parte te descuberta e pouco a pouco, mentre ides avanzando hacia Sesenlle, vedes como hai unhas vistas preciosas. Hai tranquilidade,
calma, ata quizás nalgún momento non escoitades o clic das pipas que vai comendo Ru porque se queda centrado en algún momento na paisaxe tan bonita que hai. Iso sí, vedes paxaros, vedes árbores, pero persoas, casas, non hai. Parece unha paraxe un pouco inhóspita. Así que, como hai bum bum, bum bum, bum bum polo camiño, aquí o vosso compañeiro Aldán vai a ter que facer unha tirada de conducción a ver se chegades a destino. Vale. Pifia, fin. ¿Cuánto tiro en conducción? Mía, espera. Creo que non tens ninguna habilidade especial para conducir, así que serían Eu dous penso dados. que non. Pero es un Bueno, valente. espera. É moi Espera. responsable. Son en conducción non. Pero se Pero- algo sae mal, son expertos na solución de conflictos. Vale, pois tiras dous, o sea, tres, esos dous primeiros saen mal, collemos o terceiro para explicar a situación. Vale. Ele máis de Tres. liala e logo apañar. Sí. Bueno, pois mira. No, 18 non, esos son os dous máis altos. Casi. Ya paso, lío. 6, Eran 60. 11. Claro, eran 11, pero ao final retomaches aí un pouquiño. En algún punto, cando ides movéndovos, escoitades o clunk, como se enreda, pero empeza a meterlle aí un... E despois de notar como a roda se vai queimando un pouquiño, sentides un golpe de que xa o coche avanza e probablemente Lúa teña un pequeño calofrío polo corpo porque sabe que algunha das pezas do coche acaba de sufrir e necesitarás revisala cando estea parado, claro, porque agora non vas a molestar, pero iso xa che queda aí na cabeza. Así que cando ides avanzando, aínda que non o percibades, sí que o ruido da peza que te quedou un pouco avariada a percibe Lúa e irá aí recollendo as cascas. Ai, o Carter. Uy, parecía por un Las momento que cascas. quedara algo enganchado na roda, ¿no? Facía como un ruido. Bueno, agora cando cheguemos a unha zona que estea un pouquiño mellor, podo botar un ollo. Vais a marcha, senón. Sí, perdón. E miro para Teo, que é que teño ao lado. Non había pipas peladas. Aparentemente non. O cal non está axudando a esta viñeta. Hai unha calor terrible, meu Deus. Oh, sí, espera, ten aire e intento como conducir cunha man mentre estou fuchicando por non pedirlle a ela que poña o aire. E estou fuchicando no do aire. E vou dando como uns trampicazos así por lados. Ui. Vale, pois mentres dades trompicazos, escoitades de pronto: ese achega pola dereita, lanza dende a banda, e gol, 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 gol. E volve a desconectarse a radio. Mellor, quizáis non fuchiques moito tico a radio. Quizáis, se non te importa, Teo, se non te importa ti. Sí, será o mellor. Empeza xa directamente a darlle a 2 botóns e xa soluciona todo. Se aquí pensarades que pilla tamén Radio María, porque pillas en todos lados, Sí, bueno, iso non tiña pinta de Radio María, pero seguro que sí. Pero... O goberno comprometeuse a colaborar coas axudas para mellorar as terras e fomentar os cultivos. E volve a desconectarse a radio. Vale, non estaba todo tan ben como poñía no contrato. Non, pode ser pola Montes e iso. Estamos no medio de nada. Sí, pero por si che sirve para inhibirte un pouco, sabías que viñeta vendo francés viñet, diminutivo de viñ, que se usaba no século XIII cando... Vale, dixo que non se interesa moito.
Os xarróns e os debuxos. Como era o da radio? Teo, dalle un pouquiño máis de volumen, aínda que haxa ruido en plan de son blanco. Dalle máis volumen. Vale, pois escoitades. Miña nai era mulata, meu pai un sachador, meu avó un tipo bravo dos que din revolución. E vedes outra vez como se vai a radio, volve, vaise. Tal vez en onda corta. Eso que acaba de estarse apagando, Teo, collo o mapa. Sí. Rezan a Nameo para que encontremos o camiño correcto. Vale, pois vamos a pedirlle, en vez de un rezo a Deus, unha última tirada al Dan. A ver, Que se máis ou sintoniza menos. Radio María, o rezo a Deus está aí, A ver, 3 dados outra vez. Sí, ti coa túa fe de resolver conflitos. No. Bueno, pois quizáis é polo ruido da radio, o que pasa que nin resolución de conflitos ni nada. Cando empezades a ver xa, o, sobre todo lle sonaría a Ru, porque creo que foi o único que andivo por aquí, empeza xa a distinguir a zona na que estivo a presa. Ru sabe que hai parte da aldea que quedou sumerxida polas augas, e aí non ides a ir, esperemos. E hai outra que non tanto, pero aínda hai zona que está con bastante lama, así que de pronto aí vedes como hai un pequeno derrape e golpea a roda, xírase e golpeades contra unha árbore. Escoitades bum dunha das rodas. Ah, no. Estades ben? E o que non vai estar ben vai ser o noso condutor, a burocracia que lle vai tocar facer agora despois cando volva. Bueno, non te preocupes, eu vou botar un ollo. Vale, baixas. Ai, os meus Sí. aforros. Apaga, que todavía me atropella. Sí. Sí, claro, perdona. Apago, olvídase me poñer o freno de mano. Teo, ai, coa mao sen mirarse que era a botar o freno de mao. O de sempre. Vale, pois tira mecánica antes de que sexa tarde para a túa vida. Vale, tiro co meu rasgo de mecánica curtida. Sí. Pero tira ben. Por favor. Se non quedamos aquí para sempre. Tranquila, Teo, teño un montón de datos históricos para pasar o tempo que estaremos atrapados. Mentres Teo suspira por esa gran fortuna. Escoitades como, bueno, parece que recolle aquí a compañeira do maleteiro a roda de reposto, o gato, e vai cambiando a roda. E os? Anxo, iso que estaba por aí colgando. Que pasou? Eu baixo a axudala. Ou a intentalo. Porque me dá pau que este soa fora. Vale, pois baixas a axudala e ves como se apaña bastante ben. O caladiña que é, mira como se move aquí coas ferramentas. Nunha media horiña ou así, vedes que máis ou menos xa se vai arranxando. E sodes conscientes, agora que estades aí, de que o camiño está bastante en desuso. Non sabedes moi ben como conseguía chegar Xan aquí cando viña. Pero bueno, xa apreciades que queda pouco. Sodes conscientes de que xa non tedes máis rodas de reposto, pero podedes retomar o camiño que por sorte xa quedaba pouco. Cando ides avanzando un pouco máis, si que dende aí notades como a parte na que parece que se cubriu co embalse aínda se distingue baixo a auga algunha das edificacións de pedra, das casas, quizáis bares, establos, e logo vedes a outro lado, xa está caendo un pouco a noitiña, pero bueno, distinguides de todas formas
as vistas preciosas. Isto sí abandonado, pero bonito. Vedes que o ceo está iluminado de moitas cores laranxas e violetas, hai unha lúa chea crecente, mentres ides vendo como o sol pois xa se vai agachando tras a presa e as montañas, porque dende aquí se ven moitísimas montañas, e as augas están tranquilas. Isto deriva nun ambiente algo húmido e xa polas horas algo frío. E aí, na linde da auga, vedes isto do que xa vos tería falado cada vez que falaba con vos, porque que non falaba de outra cousa. Aí está o que queda da aldea. Hai unha pequena e antiga ermita de pedra, vedes que ten a campá e a porta que, bueno, as tedes que imaginar porque están máis desfeitas que aí, pero dá un pouquiño para poder imaginarse a vida que houbo, aínda que prácticamente agora só queda a pedra espida desa ermita, e frente a ela vedes un espacio enorme que identificades claramente como a plaza principal, non quedaba outra, aínda que sí que xa está pois chea de malas ervas, e se parece que a natureza foi abríndose paso. E outro lado hai unha casa de pedra que parece que está un pouco máis entera que algunhas outras. Vedes que ten aí montado un pequeno soporte de madeira recente que podedes interpretar como que esta é a casa que xa debía estar rehabilitando. Non hai ninguén na vila. Vos? Bueno, aparte, quero dicir. Vale. Mentre fago o barrido da vila, chego á casa que parece que xa estou trabendo nela. Non podo evitar que se me escape algún vago. Pero o sitio é bonito, pero sei. Moi solitario, ¿no? Bueno, a ver, se buscas unha aldea abandonada para renovar, pois xente non vai haber. Dixo, bueno, sí, creo. Non sei, na carta que me deixou que o que facía falta falla por aquí era algo de bondade. Igual sentíase un pouquiño só. Hai algo? Hai alguna nota suya clavada na porta con explicacións ou algo? Na porta non hai nada clavado, pero podedes entrar, supoño. Comenzase Non con está sangue. pechada, ou? Por toda a pared, por toda a porta. Non está pechada. Está pechada, pero non con chave. Ah. Supoño que pensaba que non lle viría roubar a ninguén aquí. Entrades? Sí, chega a electricidade aquí. Non. Hai cobertura? Non. Pero mellor se te subes arriba de todo aí da ermita. Agárrame O con cando Fanario. entrades, claro, aí, entre todos. A casa, como se viraba dende fora, ainda que estivera un pouco apuntalada con accesorios extra, é de pedra ben antiga que aguanta, é de 2 plantas, e cando accededes, vedes que dentro do salón hai unha pequena baixada polo cheiro, aínda que xa pasará moito tempo, asumides que a terra esa e aínda quedará un cheiriño a viño, era a bodega. Na planta baixa, se vos movedes un pouco, vedes que está a cociña de ferro, como ten que ser, o comedor, e vedes pois o salón. E, bueno, se sabedes de cociñas de ferro, pois iso non se para cociñar, senón para que non vos morrades de frío pola noite. E se subides a parte de arriba, pois hai 2 habitacións, ambas cunha cama de matrimonio cada unha, e unha manta, só hai unha manta por cama, xa non pensou xa en pasar frío aquí, e hai un baño único en toda a casa. E, aínda que obviamente está en rehabilitación, parece que é aceptablemente habitable. Non para pasarse aquí un ano, pero para un par de noites.
E hai algo de alimento nas despensas, vale? Algo que se conserva ben. Entonces hai un xamón ben enchido de sal. Eu, as pensas de quedar como se fora en plan, Sergio, eres imbécil. Sabemos ou importanos de que morreu xa? Non sabedes de que morreu. Vos chegaron as cartas porque asumides que estarían É que eu a carta anotadas na vexo herdanza como para que vos las que el enviaran. sabía que iba a morrer en breves, pero claro, en ningún momento se nos dou contexto de que morreu. Nin si vimos o corpo, fomos ao funeral. Aparecer desapareceu e a xente, as faladurías, sospeitan que debeu morrer de pena. Pero sábese que está morto. Iso din, en teoría sí. Vale, eso faime poñerme máis triste todavía. Eu esperaría velo topado aquí e tal vez fora como unha mensaxe de escapatoria da sociedade. Entón sí que vou a mirar minuciosamente pola casa, en plan polas habitacións, a ver se está Algún rastro de Xan. sí. Vale. Pois podes facer unha tirada de percepción, investigación, non tes nada disto que eu vexa, pero Que se alguén máis conflictivo me busca, parece buscar, Que Venga, conflictivo. nen, A ver, nen. me pierdo en mis investigaciones. Esta investigación é Esto miña. sí. Recollida de probas. Esta investigación é alguén- miña. Esta investigación. Se alguén máis cree que buscaría ou chusmaría, ainda que non está buscando algo de Xan, se pon a investigar pola casa, podedes tirar todas as persoas que estiverades por aí fozando. Que se estea pelexando polas mantas mentre o resto investigan, pois esa ventaxe que teñen para despois. Tiro 2 ou 3 dados. 2, non? Tira 3. Sí, 3. de Teo axudaría. De Teo... Axudas? Pois, bueno, politicazo. ollo, É que queda moito ollo, Xan. atopa o informe sobre forense. Isto dáselle mellor que conducir. En plan, saco as gafas de O de sol como a chusmar. Griso. Pois, dentro dunha casa, de todas as anécdotas que terías de Xan, cal crees, pois non sei, cal sería a máis coñeira ou algo así, o típico de abrir sempre a neveira para buscar comida ou de facer o idiota sacando un garfo ou algo así na cociña, que crees que sería, bueno, na casa, a sala máis Nesta especial? casa. Nunha casa, nos recordos que ti teñas con Xan. O sea, nos recordos que eu teño con Xan, que estancia me Sí, parecía máis habería coñeira? algo como máis mítico ou algo así, de que sempre empurrabas no sofá, sempre vos pelexabades nas portas, sempre lle facías a burla no espello. Terías algunha anécdota especial nalgún sitio? Sí. Dunha volta, voltando de festa, recollíme un pouco antes porque tiña exame e metínme debaixo da súa cama e cando entrou agarreino polo pé e levou un susto de morte e botou comigo enfadado, pero un enfado que sempre provocaba algo de gracia e como 3 días. Vale. Pois cando entras nunha das habitacións, máis ou menos do mesmo lugar que ti estimas que saía a túa man para suxeitarlle o pé, é dicir, o lado da pata esquerda da cama, aí distinguirías como un papeliño que se asoma e que parece unha carta. Abro a carta e leo a carta. Vale, pois como te atopaches, vai ser problema teu. Vale, eu vou na lendo, Podes lela ao grupo se queres e lle diría, se non, pois carda para ti. Eu lería para min en principio. O resto que se apañen. Eu estou mirando na despensa, a ver podemos cear con iso. Bueno, aínda habería uns chouriciños, algo de verdura, e non están tan mal estado aínda. Cenorias. Latas, Teo, entendo. Teo sigue intentando buscar cobertura. En cada sitio da casa. Ten que haber unha liña, ten que haber algo. Xa non digo chamar a Justin, pero... non sei, alguén. Estamos no medio da nada. Isto nunha cidade non pasa.
Bueno, Vale, pois ides facendo a cea ou algo. Sí, home, a ver, supoño que igual se hai unhas latas de chícharos ou que sexa unos purés de patatas destas de polvo, igual algo se pode facer. Sí, demonio. Vale, pois entendo que empezas a intentar cociñar algo. Ademais de rosmarlle aos gatos que pasan por aí. Na tua imaginación, porque tampouco hai gatos por aí. É verdade, non hai animais tampouco. Ni No. Bueno, sei, animais salvaxes sí, paxaros ou algo, paxaros sí. un buitre. Eh, Un pois sí, raposo me pola poño na a casa. cociñar. Vale. se hai cociña de leña ou calefacción ou o que sexa, eu vou cantando Vai metendo leña aí. para non enfriar, para non morrer de frío. Estou mirando con verdadeira preocupación os movementos de mentres eu intento cociñar. A ver, que isto Con só moito ter leña, espavendo. xa che deixo cociñar a ti, porque se cociño o mellor non ceamos, Vale, pois mentres jarda leña e outra vai cociñando e outra sigue por aí coa súa antena particular, entendo que vai baixando o voso compañeiro Aldán con cara de... Sí. Aldán está con cara de haber chorado moito. Chicos, pocedes atenderme un momento, por favor. Pasa. Levanto a folla. Atopei isto de Xan. Eu empezaría a leela en alto, pero cos choros e os sollozos atascaríame moitas veces. Sei que Spoiler. xa non estarei. A miña vida chega ao seu fin e, por desgracia, queda algo por facer. Sempre me gustou facer as cousas por min mesmo, pero esta vez necesito axuda. Prometín arreglar o que está roto, pero non teño tempo a cumplir a miña promesa. Ogallá tivese máis tempo para disculparme con Teo, Aldán, Rubén e Lúa, porque hoxe decido eu por eles. Decido que se enfrenten entre eles, aínda que leven anos evitándose. Elixo que pasen un tempo xuntos que non escolleron. Que tomen lugar e afronten perigos. Lamento decir que o meu último acto entre os vivos é de puro egoísmo. E non deixo de preguntarme se isto pódeme pasar factura cos mortos. Porque os mortos coñezos bastante ben. Coñecinos ben durante estes últimos meses, pero non puiden desvelar os seus segredos. Tal vez por iso me vou, porque estiven tan cerca da morte, indaguei tanto nas súas entrañas que ela me reclamou. Agora que xa non hai horas, días, meses e anos para compartir, lamento non haber terminado a rehabilitación do pobo. Tiña moitas ganas de abrirlle ao mundo e enchelo de vida. Había tantos plans para cada un das casas, o embalse, a praza, a igrexa, que me entristece no alma deixalo todo a medias. Pero o importante, o máis importante, é que farano eles. As persoas que enchen o meu corazón sei que darán paz aos mortos e vida ao pobo. Grazas, sinto, amos. E Aldán queda nun silencio un pouco derrumbado. Os mortos. Eu tampouco entendín, non sei a que se refire. Estaba... Sabes,
Sí, Sempre foi... Perdón, dalle. non, ia lle preguntar a Lamia si como a súa psicóloga sabía se estaba tomando certa medicación de algún tipo, ben por motivos médicos ou ben por motivos psicolóxicos, en plan algún tipo de información que me poida dar algunha Ui. pista. Non, en principio non estaba tomando ningún psicotrópico nin nada, pero sí que sabes que el era moi sensible, ademais de apegarse pois a vos, a xente, se apegaba tamén aos lugares, era como se puidera ver máis alá da xente que empatizaba moito. Era pois moi sentido que se doi. Pero de aí a que tivera alucinacións ou algo así, en principio, non, nin depresión, nin nada. Así que estaba moi implicado na mellora do pobo, porque sentía que así podía reconstruir algo que hai tempos esquecera. Mm. Eu sei se este pobo en concreto ten algunha conexión coa morte. É unha aldea que foi abandonada hai moito tempo porque pouco a pouco, pois, bueno, ao estar un pouco máis illado e, bueno, un pouco a historia de España foi deixando un pouco algunhas zonas máis despoboadas que outras. Que non sei se o que quería a Xan era que leváramos flores aos mortos ou algo así para que estiveran en paz, non sei. Bueno, Pode- iso co dos mortos tería sentido, pero eu aquí o do principio non yo entendo moi ben, Iso de que nos enfrentemos entre nós. Quererá dicir que, bueno, que ao final temos o proxecto herdado de reconstruir isto e somos persoas moi diferentes e cada un terá o seu punto de vista de certas cousas e teremos que debatir e solventar os problemas xuntos. Claramente tiña interés en que acabáramos tendo unha relación entre nós tan amistosa, supoño, como tiña el con cada un de nós, pero que está claro que foi un acto un tanto egoísta. Pero bueno, xa estamos aquí, a cuestión é encher o pobo de xente, así que vexo un pouco complicado para facer nun fin de semana. Non sei, a min isto de tanto falar dos mortos, que afrontemos perigos, ainda nos van a atacar uns fantasmas aquí de noite. O Non. sitio é tal cual. Deixa, vou estaba a piques de rematar a cea. Ide sentando aí non sei, ver platos, a ver que hai. Si, acouga que che axudo. Vou atrás túa cociña a intentar buscar esos platos, cubertos. Se che fai falta que che mire algo mentras ti estás controlando outra cousa. Vese algún cemiterio ou vimos, bueno, si supoño que na igrexa, ¿no? Había Habería, porque decir, se eran tumbas a ras de chan, pois igual non se apreciaba moito entre tanta mala herba. e vese dende a casa a igrexa, sí, ¿no? Porque será unha vila tan pequena. Sí, agora máis a tes que intuir, porque xa é case noite pechada. Así que entendo que pouco a pouco vai enchéndose esa cociña de leña que tiverades na infancia, pois unha experiencia así, pois ese cheiriño á lareira, a comida cociñada con fume, con leña, e teríades aí a oportunidade, pois, de vivir uns séculos atrás, uns anos, depende, e desfrutar un pouco con esa comida que vos está preparando Lúa.
antes de que supoño que o corpo vos pida descansar. Porque vaya viaxeciña. Mentres estamos na cociña, igual ela está co fogón, eu estou de espaldas nun das estanterías. Grazas polo da raroza. Dá gusto ter alguén que se desenvolve tan ben con esas cousas. Non tens que preocuparte. A ver, o camiño era difícil, pasa os mellores conductores. Se veras o que atopo cada día. Xa, bueno, tal vez apresureime demasiado poñéndome como conductor. Tal vez debería haberte deixado a ti. Pareces máis destra nesto. Non. Eu arranxando sí, pero conducindo como a ti o faz moi ben. E te darei un tap no ombreiro. Quito a man como, bueno, xa está, Bueno, atopei pasándolle un pano. Dará un pouco igual. Hai como 2 platos cabudos, un chan e un de postre. O de postre quedo mo eu mismo. Non sei como... Bueno, é moi Bueno, líquido. temos a tarteira. Xa temos 3 platos. E quizáis podemos meter o culler aí directamente, non? Ou as más como na cultura árabe, non? Sí. Bueno, Bueno, igual queime un pouco. Sí, igual me digo que eu xa vou sí. xa vou botando, xa non fai falta o prato. Agüeche directamente. Vale. Ides ceando un pouquiño. En móviles, tiveches que desistir co teu intento, Teo, polo menos de momento. Non te molestes, só estás gastando batería. Case o mellor tal vez sexa apagalos e intentar ter algo de camiño de volta. Porque tampouco temos con que cargalo. Estupendo. Maravilloso. Bueno, os mortos poden nos falar sen necesidade de móvil. Entón. Sí, unha tabla e un vaso, non? Bueno, igual as bromas para despois. Pero bueno, podemos velo cun poquinho de filosofía, non? Temos todo un pobo que explorar para nós, cheo de historia e seguro que atopamos algo interesante. Tampouco é que teñamos, a ver, bueno, eu ia dicir que non tiñamos moito tempo, pero 3 días sen ter absolutamente nada ao redor igual é moito tempo. Pero vayamos ser optimistas. Quería Sí, que podemos. fóramos los 4, pero é que non entendo. Xa non entendín daquelas para que quería todo isto, que necesidade había reunirnos a todos. Debe de haber algunha outra carta por aí, algunha forma de saber o que quería exactamente, porque claramente ten que haber un motivo claro do por que quería que estivéramos aquí os 4. Cal aínda se me escapa. Perfecto. Pero bueno. Bueno, quizáis só quería reunirnos e celebrar a súa vida. Bueno, pois nese caso ou buscar se hai algunha, se colléramos algunha botella ou algo que houvese por aquí Para celebrar. De viño. hai que un brindis por xa, non? Bueno, sí. Unha forma de despedirnos. Sí. Estará ben.
O que non sei é se hai vasos abondos. Se non hai vasos abondos, pois imos pasando a botella. Pero... Sí, creo que vai ser a morro. Despois do de intentar arriscarse sin comprobar se está ben, o de pasarnos a botella soa genial. Chicos, salud. Skål. Non sei que termo preferides. Bueno, ti antes non tiñas tantos remilgos para beber calimocho. Bueno, despois do primeiro sempre che custa menos beber o segundo. E depende de, claro, a xente coa que compartas. Pero unha botella de viño olvidada da man de Dios, pois cóstame un poquinho máis. Pero non pasa nada, é por xan. Posibilidades Non de son acabar o único. Posibilidades de acabar con calquera enfermidade, pero por xan. A ver, xa que estamos recordando vellos tempos, non son o único que cambia aquí. O humor de Teo cambia moito cando tomaba os calimochos. Claramente non era consciente da imaxe que podía supor para o futuro. Ainda que estaba ben viver nun tempo non que non importara o que pensaran os demais, nin o que pensara o mundo de ti. Todo era máis sinxelo. Claro, como olvidar cando Rubén intentou facer o truco ese do vaso de darlle a volta sin que caera nada e yo emborcou aquela tipa que era como 2 veces el e casi o Pero estampa acabou contra a ben parede. a cousa, Acabou ben a Sí, cousa. creo que ainda sigues falando con ela. Sí, é que contra a parede non, pero estampar estampou. Vale, é demasiada información. Bebe un poquillo máis. Pois collo outra vez a botella e dou outro broma. Bueno, Lu, a ti sempre te animas un poquinho máis a falar e contaras algunha cousa. Eu? De cando? De antes? Se bebes un pouquiño, a todos nos cambia un pouco. Bueno, seguro que Teo sabe mellor que a min, pero o tema dos inhibidores, o alcohol. Sí, claro. Collo a botella, cheiro para ver se cheira moito a vinagre. Agora xa non cheira máis que alegría. Pois dou un grolo. Bueno, Está ben? Estás ben? sí. Tampouco foi. Notas o toque a caoba? Nunca entendín iso das etiquetas do viño. Como se fora a xente, non sei, mascando madeira de distintas árbores para saber a que sabe cada unha. Como se eu dixera, esta gasoliña sabe a tantos octanos. Bueno, sorprenderíamos que non hai moito. Uns dos traballos que se destilaban ata o de agora era xente que cataba alcantarillado. En Collían serio? un pau moi longo, metíano, chupaban a punta, entón sabían o estado da poboación. Si sabía doces, sabían que padecían de diabetes a maioría da poboación. O xento. Bueno, sí. Parecíame interesante. Aldan, sempre me sorprenderá o teu interese polos datos máis curiosos. Se non serían datos curiosos, serían datos. É desta Pero vila, bueno. sabes algo? Ou Bueno, a ermita gústame, dame un pouco sensacións a de
A de San Pedro de Rocas co tema dos ortegos fora e tal. Estilo románico, tal vez. Tería que ver un poquinho mellor, pero gustame moito a construcción da vila. Bueno, eu decía máis de, xa sabes, lendas ou cousas así, non? Supoño que as lendas compartiránse como todas as da Galiza profunda. Terán a súa santa compaña, os seus fantasmas, trasnos, bueno, seguro que igual lle chamaban de outro modo, pero acabaría sendo o mesmo. O que sí, non sei, teño ganas de máis adiante, igual ahora non é o momento de acercarme polo cemiterio e intentar saber a que se refire Xan co dos mortos. Non sei se E Rubén será moitos capaz de datos dormir raros, despois disto. moitos datos raros, pero da Santa Compaña non escoitache moito. Santa Compaña, había que facer un círculo, creo, para poder salvarte dela, que non te levasen a súa camiñata eterna co resto de peregrins. Unha dama de branco, que parece que cando es unha música que é imposible de non seguir. Esa era unha das partes da historia. Despois outros decían que a fermosura da propia muller, outros que non lle poñen rostro, ou simplemente unha luz branca suxetando un candil que che acolle. Bueno, algo. Non moito, pero algo. Bueno, pois se saes aí de noite agora, o mellor sabes algo, aprendes algo máis. Eso que é mellor que vai a por mañá pola mañá. Que crees en todo iso? Home, logo ti crees que todas as historias e tal son inventadas, son inventos ou que? O sexa, non Le a é. carta, mira. Fala moito dos mortos aí, de que coñece moitos mortos. Eso non é que fose o cemiterio se puxese a ler as placas da xente. Non, seguro que atopamos unha copia do Necronomicon. Bueno, perdón, creo que teño que deixar as bromas non están entrando moi ben. Pero sí e non, as lendas e historias non deixan de ser lendas e historias, son inventadas, pero a raíz de algo que non tiña explicación, pero a día de hoxe sí, ou a necesidade de controlar o pobo, entón inventaban certas cousas para que a xente non fixera cousas perigosas, evitar enfermidades, xa sabes. Pero ao fin e ao cabo nada paranormal, todo lóxico e con sentido. A influencia en grupo, o control de masas a través do medo, mesmo de cuestións ilóxicas e inexplicables. Todo ten o seu punto de inicio, como a intención de alguén en que as cousas saian dunha maneira específica. O cal me fai dubidar moito de que Xan quixera que lle fixéramos algún rito extraño no cemiterio a altas horas da madrugada. Bueno, ninguén aquí tiña constancia de que Xan estivese fascinado polos mortos, non? Queredes Ou que... sí? Miro o resto como, non. Eu penso que non, pero que o diga a Máster. A lle gustaban as historias dos lugares, das xentes, pero dos fantasmas non, así específico non o dixo, pero Non, claramente non. Senón lle tería recomendado algún que outro medicamento para ese tipo de pensamentos. O tería feito máis Pero terapia nese aspecto. era paciente teu? Sí e non. Comezou hai uns anos, pero digamos que primeiro foi dunha maneira un pouco máis informal. Precisaba falar de cousas e dásame moi ben escoitar.
E tanto cobras por eso? Para algo tamén estudei. É unha das formas de axudar a xente cando está demasiado encerrada en si mesma. Ademais quería axudalo, era o meu amigo. E non vos chama a atención de que non parece que estivera enfermo, nin... O sea, se pon que a morte o leva con él, pero como se fose algo involuntario, pero a vez... Non sei. Simplemente pode ser algo metafórico. Tal vez marchou porque non sentía que o seu lugar era o apropiado ou que non era onde debía estar, pero dende logo non foi algo que me des entender durante os últimos encontros que tiven con el. A verdade que pareceme algo que non faría, pero ao mesmo tempo he de admitir que tampouco me sorprende. É que como esperar que desapareza cando a todos nos presentou un plan tan de futuro, non? Como é resucitar unha cidade, unha aldea. Iso é estrano, sí. Tiña ganas de facelo, entón. É raro. Crees que alguén lle pudo facer algo? Quizás o de pasar só tanto tempo falar coas paredes e que as paredes non respondan, quizáis nos últimos tempos sí que respondían e... Non creo que estivese ou que se volvese tolo. Podo confirmar que clínicamente non estaba tolo, como dicides. Pero é certo que era moi... Non diría Moi que- excéntrico, pero especial. Bueno, agora creo que o que deberíamos debatir é como nos dividimos. Bueno, hai dúas camas, ¿no? Malo son as mantas. A mí non me importaría dormir no chan, pero Eu teño Pero frío. teño unha proposta, dado que igual é a cousa non se plantexa moi cómoda. Que vos parece se tiramos aquí os colchóns ao lado da cociña de ferro, así non repartimos tantas mantas e nos tumbamos aquí en plan comuna? Bueno, Unha tontería, verdade? no, paréceme ben. E si tamén podemos facer o círculo para evitar que veñan. Se Claro, escoitas cantar non ben. saias. Eu agarrareiche se vexo que saes inconscientemente hacia o inevitable vacío da noite. Alan, Despertará. daste conta de que temos que convivir con il durante toda a fin de semana. Continúa meténdolle páxaros na cabeza. Bueno, Non fai falta que non fai sei. falta que me pongas iso. Se veñen tú simplemente ti canta e non chores. Vale. Perfecto, eu cantarei. Dos colchón. Si, eu vou por arriba tamén.
Vale, pois ides a recoller os colchóns, non sei se mentres alguén aproveitará para debuxar ese círculo. Nunca sobra. Pois entendo que vos ides montando como se forades cativos a vosa acampada ali. Non sei se ides intentar, supoño que xuntaredes os colchóns, pero de todas formas tedes dúas mantas aí para perexarvos. Pero bueno, co calorciño da cociña, mentres non se apague, aínda para calor. Debo asegurarase de que o tío funciona ben para que non morramos por CO2 ou algo así. Que a Está chimenea limpando funciona como mentres. Deus manda. Sí, en plan de non vou a morrer aquí. Non con Négome, estes. négome. Aí, Chaldan, en todas esas cousas extras que tiña o coche non mandaban mantas a maiores ou algo así, ou... É un todoterreno, tiña que ter un kit de supervivencia, pero aí incluen pala, corda e non sei se manta. Unha antorcha, lles que pedernal. Cal era o kit aventureiro? Teña kit de cociña tamén, Eu vou ben abrigado e son bastante caluroso, non podedes empregar as mantas sen contar comigo. A ver, non fai falla. Eu penso que podemos partir, non? Vamos así por riba e empezo a botar unha riba de outra. O que De menos todas precisamos formas- agora mesmo que alguén acabe con pulmonía. Sobre todo se non temos maneira de chamar ao 112. O 112 funciona por satélite, creo que sempre ten como unha forma de chamarse. Bueno, sí, pero despois Que teñen se- que chegar ata aquí, así que... Fácil Teñen non que lle- perderse fácil non lle- primeiro. Fácil non lle poñemos. Parece que hasta para o helicóptero sería complicado, a verdade. Pero bueno, poñía na carta que era unha aventura. Bueno, Non eu vou coller o morreremos meu esta pijama. noite, podes Pasa estar máis chaves, tranquilos. vou mirar o paquete ese de supervivencia a ver que ten. Un segundo. Vale, e quero pasar Non- como lanzándoche en plan guai e vou a fallar estrepitosamente. Clonk. Bueno, a mí van me caer das mans cando intente coller. Sí. Teu Un ir a lanza mal para e a outro lúa. recolle mal. Eu vou poñerme o Entonces pijama. sai ben. No, Menos por menos más. Xa estupendamente ben, vai escoitar o clon, clon, clon e probablemente un ouch do teu compañeiro. Leva sal. collo saleiro, sí. Joder. Vas a facer o círculo con sal? No, vou ir fora a buscar o paquete ese de supervivencia do coche. A ver se hai unha manta no coche, máis que nada. Unha destas mantiñas de cor dorada. Mira, de o lado positivo. Estamos secos. Podía haber chovido aí sin pasar frío de verdade. Vexo Es un que ninguén optimista. ten intención de ver. Sí, bueno. Funciona a retroalimentación positiva. Miro un pouco de rolloteo para ser como parvada. Non? Cando intentas ver o lado positivo, como que te sintes un pouco mellor e parece que todo sae mellor, aínda que sea un efecto simulado polo teu subconsciente, porque realmente todo sigue sendo igual que antes, pero velo desde un punto de vista distinto. Autoconvencemento irrealista. Triste pero certo. Eso. Pero funciona ás veces, cando tes un grupo como que tiras a xente a intentar verlo desa forma e sintense un pouco mellor, é como que todos empezan a remar a favor. Ou non. Supoño Mañan que outro é mellor día. raza.
Sí. Vale, colledes os accesorios extra do coche para ter un poquinho máis calor. Eu vou ir. Eso sí, cando saia da casa vaiseme cambiar a expresión, vaiseme poñer moito máis serio, vou sacar un pitillo, porque sí que os tiña agardados, xa que xa dixeron desde o principio que non. E vou empezar a fumar cun xesto moito máis serio, mirando cara aos restos do pobo, Vale, porque aquí xa Pois- teño que estar facendo do bromista. cando saes fora, a noite está moi escura, aínda que sí que a lúa é intensa. E sintes como o peso do silenzo, como non escoitas nin os grilos, nin nada, é como se fora un silenzo tenso. En algúns momentos dache a sensación como nesa escuridade, como de ver algunha sombra branca, como algunha especie de movemento. Esa sensación de que, supoñes que polo frío, quizáis vai haber un pouco de néboa pronto. Pois será iso. Seguramente, porque fantasmas non son. Entón, sí que vou ir rápido ao coche, mirar o que haxe, e levar de volta. Vale. Pois canto máis tal as fastas da casa, é como se cada paso fora máis frío que o anterior. É como se o corpo che fora calando máis, pero bueno, chegas ao coche, en canto suxeitas o maleteiro para abrilo, o tocalo pareceche que está moi frío, custache un pouco abrilo, pero aí está o que agardabas encontrar, ese equipo de seguridade. O Rosmando, carallo, xa tú pensas que iba a vir aquí xente co frío que fai? Xa estamos en marzo, Juan. E recoller as cousas. Xa ver. Vou deixar pechado sin chave, que aquí non vai vir ninguén. Entón. Vale. Pois, en canto abres a porta para entrar, entra tamén acompañándote un pouco todo un ventiño de fresco, que non apaga a vosa cociña de leña, pero podedes contrastar as diferentes temperaturas. Atopaches algo de interese, Ru? Toma, poño yo bus. Mira ti aí. Eu vou me arrimar un pouco a cociña. Fora rasca un pouco. Vale. Vale, como vos colocades entón neses dous colchóns apretados? Vertical. En vertical en que orde? No. Pois o carón do outro, non? Para que... Quen é un e quen é outro? Ah, vale. Pois non sei. Eu creo que me quedaría que me poría no centro. Vas corregar Todo polo oco junto. dos dous? Sí, seguramente. Vale, Teo Lúa ponerse colócase nunha rápido nunha esquina. Vale. Eu poñeme no centro tamén aí ao lado de... Sí, Igual no que outro teño esquina. frío. Entón aí... Polo borde non, que me entrou frío pola espalda. Vale, costas contra costas. Entón, que? Estades... Como hai dous nas esquinas, non sei en que esquinas estades. Estades as dúas mulleres no mesmo colchón ou estades intercalados? A non Supoño ser que me metería primeiro porque ia co pixama. Entón me metín aí para dentro. Claro, ti puxeches de primeiriña. Sí? Se Lúa non a mira de mala maneira ou que sexa, Teo trataríase de poñer o seu lado, pero nunha maneira en plan de como se non fose nada.
pero se vea, nota algún tipo de incomodidade por parte de Lúa, non tería problema en poñerse para outro lado. Notaría incomodidade, Lúa? Non se movería. Ela xa está encaixada no oco. Vale. Pois estades Teo, Lúa e no centro que me dixerades Aldán e Ru. Ru Ou no ao revés. Ru Aldán. Vale. Aldán. Pois supoño que tarde ou cedo, pouco a pouco, a ver aí a quen lle costaría máis, quen estaría atento por se entra a Santa Compaña a saudar, pero pouco a pouco vos iríades deixando levar pola noite, dormindo, sentindo a respiración próxima dese amigo ou amiga que tedes o carón, ata que comezades a dormir. E pola noite, mentres estades dormindo, non entra a Santa Compaña, non vos preocupedes por iso, pero empezades a escoitar golpes fortes na porta. Bum, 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 bum. E cando abrides os ollos, Teo e Lúa, non estades sobre un colchón. Estades sobre un chan frío de pedra completamente a escuras e cheira moito a viño. Boto a man como para, non sei, automáticamente como para protexer a Teo. Onde estamos? Non están por unha parte nin Aldán nin Ru. No, tampouco que distingades moito porque parece que entra pouca luz. Estades Sí, como nunha sala pechada na que cheira moito a viño e aí cheira a madeira. Estás ben? Estás ferida? Non, ti estás ben? Creo que Está sí. pasando? Pero nos drogaron ou que? Non sei, pero polo amor de Deus, Lúa, non me soltes a mão, vale? No. Pode que haxa collo alguén na da man. porta? Sí. Hai unha porta? O que vemos? Na sala na que estades hai unha porta. Ten uns escalóns un pouquiño antes para chegar á porta, pero vedes que hai unha luz moi tibia, como se entrase por debaixo da porta, arriba dos escalóns. É como se estiverades nun soto ou algo así, enda que polo cheiro a viño quizás nunha bodega. Claramente estos son alucinacións dese viño que encontrará Aldán. Non ten outra explicación lóxica. Así que, seguramente, o que temos que facer é agardar a que pasen os efectos e non deixar que cunda o pánico. Temos que ver isto con lóxica. Te poño, como estás falando así como moi nerviosa, te miraré e te porei como a man na cara. Sí, tranquila. Lóxica. Imos á porta? Sí. Pero non me soltas a mão, por favor. Non. Vale. Mentres avanzades cara a porta, os vosos compañeiros, Ru e Aldán, tamén escoitan eses 3 golpes secos na porta. Pum, pum, pum. Están na cociña, nos colchóns, sen vos. Que? Por que? Lúa? Que está vacío. Vou mirar ao lado. Coitamos algo? Vou notar que está valeiro, vou dicir. Ai, eu que sei, estas foron para fora. Seguro que foron para fora. Eu que sei. Te cerrarías esa porta. Sí, Empezades a escoitar berros fora. Non se escoito nada. Non se entende. Pois escoitades berros e que teño unha Sí, voz pero demasiado- cando berras... Para! O grito típico de Tarzán e dos que morre. Asumindo que montón. solo... Sí? Que só... Sabíamos que estaban elas dúas. Están berrando. Vou botar a correr á porta. Vale, corres hacia a porta principal, entendo. A que está soando os hostios. Vale, pois vas hacia a porta principal. Que fai Ru? Pois eu se xa vai correndo el puxás, pero aquí
Vou collendo unha das Vale, mantas e come poñendo a contra a cociña para cantala. Para que non teñamos que tirar a lúa, polo menos, que veo en pixama en vez de estar ca roupa normal. Vai ter frío. Vou abrir Vale. ao grito de non ten gracia. Vale, pois ti te preparas para abrir a porta, vas correndo inmediatamente a abrir a porta, mentres Ru vai preparando a mantiña para tela quentiña para calmar o frío destas mulleres, e a vez que ti estás abrindo a porta, Lúa abre unha porta un pouco máis atrás no salón, co cal Lúa e Teo detrás, suxitándose da man, vedes como en canto o vosso compañeiro Aldán abre a porta o berro de non ten gracia, o que miras inmediatamente Aldán, en fronte de ti, son uns tricornios. Hai varios gardacivís entrando pola porta. ¡Aquí están! ¡Atrapádeos! E che botan a man inmediatamente. Pero nós non fixemos nada. Que está pasando ¿Pero aquí? Isto é un abuso de autoridade. Que abuso nin nada, impío! ¿Qué? Pero entrades así, donde está, a ver, donde está o papeleo? Este é outro dos que hai que coller, verdade? E van correndo hacia ti tamén. Vou E allí coller o están ferro, as lurpias. xa na cociña. Vou coller o ferro na cociña. Vou no levantar. Dúbida rápida, Master. Tricornios sí, pero vestidos de que época? Bueno, pode ser que non sexa a roupa máis moderna, pois non sei, da lá polo 1930 e algo, 1940. Isto non ten puta gracia. Sodes uns payasos disfrazados. Soltádenos. Como te atreves a falarnos así? Así que se queredes resistirvos ou correr, decideme o que queredes facer. Entendo que aquí Ru estaba preparado para zoscarlles co... Eu teño un ferro, se me achega. Se te van a chegar, Estou claramente. levantando así. Vale, intento pois... Valencia. Sí. Van a intentar atraparvos a todos. Así que entendo que Ru vai intentar atacar, Aldán escapar, e vos, as dúas, vos escapar teríades que metervos hacia diante porque hacia atrás é bodega e paredes. Que queredes facer? Soprar unha opción, non moi útil, pero podes. Teo trataría de ir polo camiño da diplomacia, pero ainda que este moi violentos, en plan de isto ten unha explicación lóxica, claramente, pero se por exemplo Lúa tira de la pared a calquera parte, tampouco se vai resistir. A ver, que supoño que os señores con tricornio levan pistola, ademais. Vaya, iso polo que sexa non me fai tanta gracia. Quizáis me tienda máis polo de que non me colla, que non me toque. Zafar? Sí. Vale, entón ves que ela intenta resistirse un pouco a que a collan, e ti que farías nese caso, Teo? Eu quero intentar dialogar e polo menos saber que está pasando, porque nos están intentando sacar do domicilio, se teñen algún tipo de orde judicial, utilizar, aínda que sexa as miñas armas de psicóloga para polo menos comprender ou polo menos para intentar que me, como cidadá deste país, que me digan que carallo queren, por que veñen a por nós, por que van vestidos coa roupa dos nosos avós, que nos conten algo. Vale, pois polo tanto Aldán tira destreza para esquivar, Ru tira ataque. Eu creo que non tedes ninguna destas especialidades, pero se non a tedes, sabedes que tirades 2 dados. Lúa intenta zafarse tamén, e Teo, pois un pouco de persuasión, convicción ou o que teñas de falar. A ver, non solucionan os conflitos. Isto é un conflito. Pois sí, Eu teño psicóloga, por eso, Bueno. tratando de utilizar... podes aproveitar. Sí, serían 3 dados, non? Sí, pero non fagas o lío deste, son os 2 máis altos. Mira, Aldán, que mentira. Eu teño torpe, pero non creo que sirva de moito. Bueno, se Se tropezas casualmente, acertas, pegas ya un amigo. podes tirar torpe, sí. Ru acaba con Vale. todos. Pois
En É que esbarra canto doulle máis forte do que pensaba. cando se achegan á Lúa, Lúa intenta zafarse, pero non sei, non contaba con isto, acaba de sair dunha bodega a escuras da man de Teo e inmediatamente ves Teo como acollen e empurran, empezan a arrastrala hacia fora. E Aldan tamén parece que intenta resistirse, aínda con máis torpeza, estaba inmediatamente diante deles, en canto entraron o empurraron hacia atrás, ele intentou zafarse, pero apenas lle deu tempo a reaccionar, para nada contaba todo isto, e vedes como se están arrastrando. Teo, ti intentas dialogar un pouco, pero te suxeitan tamén o brazo e che din: vas a ter un xuizo xusto, non te preocupes. E te miran con bastante Pero- desprezo. Baixo que orde? Por que motivo? Polo menos teñenos que informar do motivo polo que non Seredes estamos informados debidamente e te trata con moita brusquedade. Cando van a coller a Ru, vedes que intenta golpealos, pero se esvara un pouco co colchón que estaba no chan, consigue golpear no pé, clavalle o ferro no pé a un dos gardacivís, co cal pega un berrido intenso, e ves como arrastran os teus compañeiros mentras ti parece que resistes un pouco. Ves polas boas ou queres que che apliquemos a túa lei de ferro? Pero que hostia decides ahora? Que lei nin que carallo? E mentres van arrastrando fora aos teus compañeiros, Aldán, Lúa, o que vedes ao fondo, na plaza, vedes como están arrastrando a máis xente, isto está cheo de xente, hai moita xente, o centro da plaza parece que ten como unha especie de escenario de madeira, e ali podedes ver que hai varias persoas colocadas en liña e parece que vos están arrastrando hacia ali. A onde nos levades? Teño, perdón, supoño que me quer, pero que... pregunta, ese escenario de madeira ten pinta de cadalso? É moi grande para selo, pero quizáis moi longo. Vale. Ten unhas escaleras moi bonitas para subir, iso sí. Ah. Así que vas a intentar resistirte, Ru? Ou xa, total? Que trae o garda civil este? Con que ven? Ven con Pois unha orde de restrición trae. Sí, traen pistolas. Pero parece que ao principio lles gusta máis golpear de man de entrada. Pois aproveitando que lle fodín o pé, seguro que está fastidiado, voulle intentar quitar a pistola do peto. Vale, pois tira violencia ou que o que mellor lle saian estas cousas sexa o torpe. Sí, no, aquí o torpe non me vai axudar, Non penso que sirva moito. Vale, pois cando lle intentas coller a arma, aí sí que ves que outro dos seus compañeros te arrastra e vos van levando a todos, un a un, vos suben en riba dese escenario. En total, así mirando rápido, diríades que sodes aproximadamente unhas 15 persoas que estades aí en fila e vedes como hai xente ao redor, xente con roupas pobres, con roupas que non parecen da época actual, e parece que están algúns mirándovos con preocupación e outros mirándovos con odio. A todos os que estades aí enriba vos están mirando con odio. Pero esta xente, quen son? Que pasa? Cala e respeta un pouco. Que? Se dan un golpe no estómago para que Toma. cales. Se me actuando, podíais pagar unha entrada no teatro en vez de facerme aquí un escenario, Non facía falta, agradecevolo, pero... Es que está mal da cabeza. Como se atreve? Isto é violencia policial. Que queres levar como ela? Pero Tranquila, mejor non. que clase de tolería é ista? Outro máis. Vamos vos a calar para sempre, non vos preocupedes. Non estamos nos anos 30. 30. E levas aí un hostia na cabeza. Ahora que nos están sacando, vemos o encoro ou non hai encoro?
Pois se vos fixades agora así con toda a tensión do momento, se vedes ao redor a ermita, a campá está soando, está a ermita completa, as casas vense ben, non hai ervas polo medio, parece que está pois, unha cidade habitada, con vida, aínda que sexa este tipo de vida, e parece que está, bueno, máis ou menos todo cuidado. E nese momento parece que hai un silencio e nese silencio vedes como unha persoa se sube lentamente con moita altanería e a xente en canto se sube lle aplaude ou vitorea con respeto e o medo e vos mira, camiña diante de vos e do resto da xente que están como a vos nun lado hacia outro. Vos mira con desprezo, de arriba abaixo. E escoitades como un dos garda civis e di: benvido, señor Adolfo. E este home achégase a algunha das persoas. Alicia Contreras. Confesa o que fixeches. Ela empeza a chorar. Non fixen nada, eu non fixen nada de verdade, isto todo é un error, eu non fixen nada. Claro. Porque estar xogando coas plantas e invocando o demo non é facer nada, verdade? Estás condeada por meiga. E vedes como lle golpean detrás dos xeonllos e cae a xeonllada. E sigue avanzando. Ti! Que iso de falar de que Deus non existe, de que hai algo máis alá? Herexe! E vedes como lle cuspe. Lamentable. Dubidar do noso Señor. Imperdoable. E tamén o golpean e cae o chan. E ti? Que te dedicas a andar, a animar os teus compañeiros a levantarse contra o seu señor. Tedes que aprender cal é o voso sitio e a pagar os impostos que debedes pagar. E o golpean. E vos as dúas, sucias, que clase de ensinanza ides a dar? Se despois restregades os vosos corpos antinatura, un home e unha muller é o correcto. Debedes morrer e así limparemos esta aldea desta suciedade. E imos deixar a partida cando se achegan a vos para que pensedes ben para a seguinte sesión cal é a confesión e exposición que farán de cada un dos vosos personaxes, porque saben claramente cal é o delito que ocultades e cal é ese segredo, amor inconfeso ou o que sexa que escondedes.